Dende a xerencia do CHOP teñeno claro, a nova lei de saúde pública que lanzan dende a Xunta de Galicia reforzará o papel dos hospitais comarcais. No caso desta zona, Pontevedra contará cunha área sanitaria e con 2 distritos, Pontevedra e Salnés. Cada un deles se organiza a atención primaria, a sociosanitaria e, en última instancia, a atención hospitalaria arredor de 2 hospitais, o Complexo Hospitalario de Pontevedra no distrito de Pontevedra e o Hospital de Salnés no distrito de Salnés. Iso quere decir que se está consolidando un hospital como do Salnés por unha norma con rango de lei. Por tanto, é difícil de entender que se unha lei está reflexando a obrigatoriedade dun hospital, poida poñerse en dúbida a continuidade de ese hospital. Desta maneira, segundo o xerente do CHOP, haberá moita máis coordinación e comunicación entre estes 2 centros hospitalarios, algo que beneficiará tanto a usuarios como a traballadores. Tanto para os pacientes, posto que garante a continuidade dos servicios no Hospital do Salnés, calquer problema de cobertura temporal, por algunha baixa, por vacacións, por calquer problema, podemos ter o apoio do Hospital de Pontevedra, e tamén para os profesionais do Salnés. Os profesionais do Salnés que por digamos, o ámbito e a dotación do Hospital do Salnés pode haber procedementos que o ter praza en Salnés deixaran de realizar, poderían seguir facendo procedementos máis complexos no propio Hospital de Pontevedra. É dicir, que esa interrelación é enormemente beneficiosa e contemplase na modificación da lei. Dende a xerencia do Complexo Hospitalario de Pontevedra, teñen claro que os veciños do Salnés saben que este será un hospital de presente e de futuro. Entendo que é moi difícil convencer a un cidadán do contrario o que el pode ver cando é atendido no Salnés. E me explico, se está dicindo que corre un risco importante o Hospital do Salnés e, sin embargo, o cidadán que é atendido no Salnés está vendo un servicio de urxencias, un bloque obstétrico, un bloque cirúrxico completamente novos, e próximamente vai poder ser atendido noutro ámbito absolutamente novo, que constitúa a fase 3 de ampliación do Hospital de Salnés, que é a parte de cuidados postcirúrxicos e de hospital de día. Coas alegacións presentadas ata comezos de setembro, agora esta nova lei comezará o seu trámite parlamentario. No Pazo do Hórreo quedará por definir os últimos fíos desta lei de saúde pública en Galicia.